Ola, vamos a presentar as mulleres que conocimos para facer a súa cara co lápiz 3D. Empezamos pola que máis traballamos, Ada Lovelace, inglesa que avanzou a programación informática do futuro. Emily Pankhurst axudou as mulleres a ganar o dereito ao voto en Gran Bretaña. Concepción Arenal, nacida en Ferrol, foi unha gran pensadora acerca tamén dos dereitos das mulleres. Clara Campoamor, escritora madrileña que defendeu os dereitos da muller. Marie Curie é unha física e química de orixe polaco, única persoa en recibir 2 premios Nobel. Destacou no campo das radiografías. Amelia Earhart, muller piloto estadounidense, primeira a atravesar o Atlántico Sur. Cida Padrón, Rosalía de Castro é nosa escritora máis querida, así o celebramos todos os 23 de febreiro. Frida Kahlo, pintora mexicana que pasou a historia por plasmar a súa vida e as súas raíces. Emilia Pardo Bazán é unha escritora da Coruña que tamén defende as mulleres. Ángeles Alvariño nace en Ferrol. Foi unha mestra que destacou na investigación sobre o mundo mariño.